Na comarca do Salnés as velutinas destrúense deste xeito. A disparos. A comarca é pioneira no uso de drons e fusís armados con proxectís conxelados. O sea, isto é máis ou menos o que fai o exército americano en Irak e por aí, pero nós para as velutinas. En función da altura que este o niño empregarase un ou outro método co obxectivo de chegar ao maior número posible, tanto empregando naves non tripuladas como dende terra, mediante armas como esta nun prazo de 24 ou 48 horas o niño queda colapsado. Con 2 ou 3 proxectís poderíase fulminar o enxame dun niño do tamaño dun balón de fútbol. O ataque faise cuns vectores de PLA biodegradables. El típico insecticida que está usando todo o mundo ahora en la comarca, que normalmente se utiliza por medio de inyección. Nosotros lo depositamos aquí en rebajado con agua para poder congelarlo, porque si no tendríamos que congelarlo a una temperatura muy baja, porque el insecticida no es como el agua, tiene una temperatura más baja de congelación. Y entonces además le añadimos 2 o 3 perdigones para que tenga más densidad en el disparo. Este novidoso sistema non foi empregado antes en ningún outro lugar. Non conocemos ningún caso en ningún sitio que estén utilizando drones con proyectiles congelados para introducir o insecticida nos nidos. O sea que a comarca do Salnés en este caso sería pioneiro unha vez máis a todos os niveles. Esta mañá os alumnos do Plan Empregada Mancomunidade do Salnés participaron nunha exhibición na contorna da Telleira en Sanxenxo. Mais alá deste novidoso sistema, na actualidade o ente comarcal dispón xa dunha brigada de loita contra a velutina. Dende o pasado 10 de xuño foron erradicados na comarca 210 niños de vespa velutina.